A Feira do Comercio de Noia Histórica pechouse este domingo con moi bo resultado. O nivel de vendas mantívose ou mesmo superou o dos últimos anos, consolidando así esta cita comercial como un referente xa para clientes e vendedores. Unha vintena de comercios sumouse a iniciativa, na que tiveron ocasión de poñer o broche de ouro ás rebaixas con interesantes descontos. O mal tempo púxose tamén de lado dos comerciantes, posto que a chuve e o frío animaron a moita xente a chegarse ata o pabillón Agustín Mourís. Alí, ademais dos expositores de cada un dos establecementos participantes, principalmente textil e calzado, instalouse unha cafetería e unha ludoteca para manter entretidos os cativos mentres os pais realizaban as súas compras. A pesar de que este tipo de feiras rexistraron unha baixada de visitantes nos últimos anos, o certo é que Noia segue a contar con gran respaldo dos clientes, que pechan a tempada de rebaixas con numerosas compras. Así, nesta 13ª edición, as cifras volven dar a razón á patronal sobre a necesidade de seguir a promover este tipo de iniciativas que teñen garantida a súa continuidade nun futuro.